chea de contos. Este é un conto co que os máis valentes han tremer. Todo comezou nunha cabana na Fraga. Estaba tan illada que a vila máis achegada estaba a horas de camiño. Era unha morada moi humilde, feita cunhas poucas madeiras mal chantadas no chan. Construíran ao lado dunha figueira que tiña máis de 100 anos. A cabana agora estaba abandonada porque a xente ten medo de vivir ali, xa que din que na casa existe unha maldición. E nas noites sen lúa pódese ver a morte a voar por ali. Hai moitos, moitos anos vivía ali unha señora chamada Leonor, que lamentablemente quedou viúva uns días antes de que nacera o seu fillo Ambrosio. Nunha das noites máis escuras, unha sombra terrible abalanzouse sobre a cabana. Era a sombra da morte que viña levar tamén a Leonor. Así é como o pobre Ambrosio quedou orfo, cando só tiña unha semana, sen ninguén que o coidase. Ambrosio choraba e choraba no berce. Choraba tanto que a morte, farta de tanto choro, volveu á casa para calmar o cativo. Ambrosio nin imaginaba que desde ese día tería a morte como madriña. Co paso do tempo, Ambrosio creceu. Foi vivir á cidade e converteuse no mellor médico da zona. O doutor Ambrosio sempre estaba a visitar pacientes. Levaba sempre consigo unha bolsa na que tiña todos os instrumentos para exercer a medicina. Ambrosio era moi coñecido na cidade. Toda a xente enferma en kilómetros á redonda estaba de acordo en que era un médico excelente, xa que sempre recoñecía o problema. E de feito sempre acertaba. O que a xente non sabía era que sempre tiña razón porque a morte lle botaba unha man. A morte sempre acompañaba o doutor cando visitaba alguén. Ambrosio entraba no cuarto, achegábase á cama como a todos os doutores e antes de dar unha diagnose, agardaba ver o que facía a súa compañeira. Se a morte se poñía na cabeceira da cama, o paciente recuperábase. Pero se pola contra a morte se poñía ao pé da cama, pois iso significaba que o paciente había morrer e que a morte o levaría para outro mundo. Grazas á axuda da morte, a fama de Ambrosio estendeuse polo mundo adiante, tanto que mesmo chegou ao castelo onde vivía o rei Tarug e a súa filla, a princesa Camila. Como vedes, era unha fortaleza impresionante, un castelo magnífico. As preciosas torres saían do cumio da montaña ata tocar o ceo. O rei Tarug era un bo gobernante, pero estaba moi preocupado, xa que a princesa caera enferma e ningún dos seus médicos descubrira o que lle pasaba. Traédeme o doutor Ambrosio, ordenóulles aos seus ministros. Quero que o doutor Ambrosio vexa a miña filla. Traédemo aquí de contado, ordenou. E mentres un mensaxeiro ía polo doutor, o rei Tarug non se separou do lado da súa filla, alí deitada, delirando por culpa da febre. Cando o doutor Ambrosio chegou ao castelo, foi directo ao cuarto da princesa. A princesa era tan bela e delicada, tan feble e pálida, que Ambrosio se namorou á primeira vista. As bágoas enchouparonlle os ollos en canto viu a morte ao pé da cama. Significaba que a princesa Camila morrería axiña.
Abrazou a princesa en silencio. Cos últimos folgos, Camila bisboulle no oído, pregándolle ao doutor que a salvase, dicíndolle que quería vivir e que así o amaría máis ca a ninguén na súa vida. De súpeto, levado pola desesperación, o doutor Ambrosio deulle a volta á cama nun intre, poñendo-a do revés. Fixo tan rápido que colleu a morte por sorpresa. O doutor foi tan hábil que non lle deu a oportunidade á morte. A morte agora estaba na cabeceira da cama e non ao pé. E iso só significaba unha cousa, que a princesa viviría. A morte estaba moi enfadada. O doutor Ambrosio tenderalle unha trampa para mudar o destino da paciente. A morte comezou a voar polo castelo, por toda a cidade e sobre todo ao redor da cabana onde nacera o doutor Ambrosio. A xente di que nese momento a morte lanzou a súa terrible maldición sobre a morada. Desde aquel día, o doutor perdeu todos os seus poderes, pero non lle importou. Ambrosio estaba contento de deixar a medicina, porque grazas á perda dos poderes, a princesa Camila recuperárase por completo. Pouco despois, no castelo soaban badaladas de boda. Ambrosio e Camila casaban, e foron felices e comeron perdices, porque Ambrosio xa non tiña a morte como madriña.